Moi boa tarde. Carai, xa teño xente aí, Dios mío, esperando por mí. Moi boa tarde, querida xentiña. Quen temos por aí? A ver, boas tardes, hasta Balbina, por aí. Xa temos os deberes todos medio feitos, porque eu non. Eu casi entro tarde, como sempre. Sempre ando tarde a rastro. A ver, quen nos anda por aquí, lo? Te damos la bienvenida al chat en directo, no te olvides de proteger tu privacidade e tal, e cumplir as normas. Portádevos ben, que vos está dicindo aquí unha cousa que eu non sei se vos estades vendo, pero a min están dicindo que procure que vos portedes ben. Así que idevos portando ben. Bueno, moi boa tarde, querida Balbina. Non vexo máis chats. Déixame quitar, seguro, volviendo a conectar. Aí estamos. Chat en directo. A ver se agora. Agora sí, tiña aí un pitoco mal. Hola, Susanita, hola, puntual como se fuese Suiza, desde Vigo. Ti? Pero acórdome que chegaches tarde, a outra semana, creo recordar. Eu si, de feito, mira, estaba acabando de facer a miña manzanilla, que por certo teño unha taza nova, chulísima, eu non sei se se aprecia, pero as anclas son como bordadas, tocas de así co dedo e nótalas, como se estuveran en braille. É unha taza moi chula, é azul por dentro, e encántame. Estaba preparando a miña manzanilla, estaban tocando as 5 nas campanadas da iglesia, e dixo eu, ai, que me collo toro. E así estamos. E bueno, que tal está o tempo por Vigo? Porque aquí leva unha semana, máis dunha semana, facendo un calor moi agradable. Sí, había comido tantas filloas que me quedé dormida. É que a verdad, cando se come moito, mellor é deitar a barriga ao sol e descansala un pouquiño. Hola, Elvi, hola, María del Carmen, moi boas tardes desde Queiruja, de aquí do ladiño, a non ser que sese de Queiruja da lá de Coruña, que despois me dixa, non, son do Oviedo, hai outro Queiruja, pero supoño que será este Queiruja de aquí. Desde Zurich, Carmen Bousas. Pero eres de aquí, non? Quero dicir, temos xa lá emigrada, pero Carmen Bousas parece que é daqui do lado. Parece que é a miña veciña daqui do lado, non? Polo nombre e polo apellido. Contanos, Carmen, que faz aí en Zurich? Que está moi lexos, e aí está nevando, non? Seguro que aí está nevando. Moi boa tarde, xentiña, que guai, que ven un montón de xente. Eu pensei que non viríades moita xente porque como hai máis cousas que facer, quero dicir que como se ven aí a Navidade, parece que todo o mundo está máis ocupado, andando a correr dun lado para outro e así. Hola, Olga, moi boa tarde, Olga do Campo. Hoi sol, hace frío, pero ayer e hoi moi bueno. Pois aquí leva, eu penso que 7 ou 8 días, si, polo menos, quentando o soliño. Polas noites sí que fai frío, e máis polas mañáns, pero está despejada tanto a noite como o día. E hoxe fun á playa, outra vez, a dar un paseo, que se estaba moi ben. María tamén dinos que ten sol, Neus, hola desde Barcelona. Hola, Neus, que tal? Moi boa tarde. E que tal está o tempo aí no outro lado de España? Como vamos? María Luísa, boas tardes desde Ourense. En Ourense seguro que fai máis frío que aquí. E máis eu teño o fogón encendido, mira. E aí encendidiño. Pero porque fai máis frío despois á noite, agora aínda se aguantaba ben sin o fogón. Hola, Manuela, que tal? Manuela Romai, meu irmán e máis eu desde Gran Canaria. Pero son desde aquí, non? Romai de Canarias tampouco non é moito. Hola, meu irmán, hola, Manuela, moi boa tarde tamén. Seguro que en Gran Canaria que non fai tanto frío como fai aquí polas noites, porque aquí... Nusca, desde aquí, o teu carón. Que nos contas hoxe? Pois non sei, a verdade é que non tiña así nada preparado. Eu esperaba que vos me contarades cousas. A ver, eu tamén xa sabedes que un pouco que me tiredes da lengua tamén xa dou que contar, quero dicir, xa teño retaleo bastante. Pero queríamos avisar que, por exemplo, ves, este vai a ser o último directo deste ano, porque pola semana non ten sentido facelo, porque ha de haber xente que vai a traballar, que ten os horarios e tal. Hola, Olga, desde Vigo, bonito despejado, con frío, pois, como aquí tamén.
E Brais dinos que aquí neve e 17... Menos 17 grados. Brais, Pujales. Aquí neve e menos 17. En Ourense. Ou onde era? Que me dixo. Madre mía, menos... Pero iso é 17 grados ou menos 17 grados? Porque aí hai un signo menos. Pareceme que é moi baixa esa temperatura. Esa temperatura é como teña o congelador. É como conservo o porco no congelador, Dios mío. Brais desde Islandia. Ai, que frío! Joe, que lástima! Bueno, seguro que hai unha maneira. Encantada de saludarte, Brais. Pero, de verdad que ojalá houbera unha maneira de que algún de vos houbera un pitoco e que vos deixara enséñame como está o tempo aí, porque me gustaría ver Islandia desde a ventana de Brais. Gustaríame que Brais abrise así a ventana e que nos enseñase así o paisaje, estaría moi guai, pero creo que non se pode facer, Carmen tamén nos di que ali que fai bo tempo. Non, se non fai bo tempo alá abaixo nas islas, a ver aquí, en 10 grados en Baseles, estamos a 10 grados e con sol. Aquí penso que un pouco máis, agora non, pero ao mediodía aquí podemos haber chegado a 16 ou 17 grados, ben, eu son de Noia, Carmen Bousas, que me estou liando. Xa sabía que me estaba liando. Aquí fai bo tempo tamén. Porque como era, como se chamaba outra? Manuela? Vale, a outra era Manuela, que me dixo que estaba ela máis seu irmán véndome desde non sei onde. Bueno, pois de Noia, claro, Noia, pois aquí ao lado. Noia está aquí, son os meus veciños, e salo pola ventana a gritar Carmen! Carmen Bousas igual me escoita. Pili, hola, Nus, que gustaríame saber cando é o momento de podar os bimbios. Tamén saber cando cortar as canas para que duren máis tempo. Aquí despejado, tal. Boa tarde desde Barcelona. Anda! Hola, Javier, que tal? Que tal desde Barcelona? Eres a segunda persona desde Barcelona. Isto mola moito, Que quero dicir que non sei xa solo xente de por aquí, que isto é internacional, xa, Dios mío, hai xente de Zurich, de todos os lados xa. Bueno, pois voulle a contestar antes de que se me olvide da Puebla do Caramiñal, non Paula. Porque, claro, non vai a ser que me digas da Puebla de Tribes, que resulte que sea en Samora ou algo así. María Souto é da Estrada. Na Estrada sempre fai máis frío que aquí, con estar aquí ao lado, con ser aquí cerca. Voulle contestar a chavala que me preguntou desde Coruxo, en Vigo. Hai un sitio en Vigo que se chama Coruxo? Pô, que nombre máis chulo, non? É o mozo da Coruxa. O Coruxo. Si, sempre fai máis frío, claro. Oxe, que bebes? Pois mira, Brais, oxe bebo manzanilla con orégano. Sabíades que o orégano é casi tan bo como a manzanilla para facer infusións? Recoméndomelo. Bueno, mirade, porque a min, estas cousas de recomendar tomar ervas nunca me molou, porque o que me fai ben a min a ti podeche facer moito daño. Pero bueno, é manzanilla natural, as floriñas miñas, e máis orégano, que da miña horta tamén. É xunto rexante todo moi ben, e o orégano é moi bo para a barriguinha, para as tripiñas, para o sistema relajante, todo así. Así que informadevos, se a podedes tomar, recomendo-vos, se podedes tomala, tomar infusións de orégano, de prixel e así, bueno, cada cousa po que é, o zapato é po pé, pero as infusións hai que asegurarse de que ti, o teu corpo, as pode tomar. Non as tomedes así porque eu o diga, Voulle contestar a chavala que me dixo cando info de Herba Luisa sempre genial, sempre riquísima. O que pasa é que eu podei aí atrás e non jardei as follas como era debido, encurráronseme, encheronseme un pouquiño de mo e tirinas, porque é imposible lavalas, entón preferinas tirar. Así que hasta que me veña a nova Herba Luisa, pois non teño Herba Luisa. Bueno, que ben se ve. Bueno, mira, non sei se vedes que va, non se ve unha merda. Que va. Porque tiña aquí unha flor de manzanilla que se ve perfectamente, que se diferencia da falsa manzanilla. Porque ao abrila está cueca, pero bueno, non vos enseño nada porque non se ve, a miña cámara non é boa. A ver se me botou o Reyes Magos unha boa tablet
que teña unha cámara máis boa e así xa despois xa vos podo enseñar máis cousas. Bueno, vou a contestar desde Pontedeume. Angie, hola Angie, hoxe podo verte en vivo e en directo. Moi ben, pois benvida a todas as persoas que estades aí, benvidas á miña cociña. Teño os duendes xa vigilándome por aí. Hai duendes na miña cociña, sempre hai. A miña gaita, que tuve ensaiando antes un pouco, as miñas partituras. Eu quero probar a flor de sauco. Home, recomendo xa, Brais, bebida en infusión, comida, que se pode rebosar ou así. Sauco para os de aquí, sabujeiro, vieiteiro, e a flor moi boa. Tamén se usa a corteza para curar males, non vou dicir cales porque senón a xente vaise a botar a coller a corteza dos saucos e tomala sin saber se lle pode facer daño no seu corpo ou non. Pero tamén as follas e a corteza se utilizan. Que o sauco era a farmacia que tiñan antes, todo o mundo tiña un sabujeiro na horta ou no curral. Se non na horta do lado xa había un loureiro e un sabujeiro, había en todos os lados, que é o sauco que nos está dicindo Brais. E valía e vale para un montón de cousas. O que se me vai a pinza, que me preguntou aí unha persona cando había que podar os bimbios. Os bimbios só se poden podar agora no inverno. O bimbio, cando lle empeza a caer un pouco a folla, só podes coller. Depende moitísimo da temperatura que faga na túa zona, porque cando empeza a facer moito frío, a planta tense que proteger. O sea, todos os arbustos e árboles que son de folla caduca, o sea, que lle caen no inverno e que lle volva a brotar na primavera, tírana porque non para que sea bonito o paisaje, para que nós diferenciemos o otoño do verán, non é por eso, é porque, con todo, non poden os árboles para manter a súa vitalidade para eles mesmos, teñen que tirar as follas, porque no inverno, co frío, teñen que autoprotegerse e non poden conservar tamén as follas, entón tiran con elas, protegen a súa vitalidade do frío, dos temporales, das chuvias, das temperaturas baixo cero e todo iso, e despois na primavera volvenos a brotar. Bueno, pois o correeiro, o bimbio, que me dixo a persona esta, que non sei quen era, que non me acordo, son moitos nombres, podes empezar a quitarlle as corres para que curen, hainas que deixar escorrer uns días, polo menos 20 días ou así, pero é que casi podes tamén empezar en noviembre. Eu imagínome que en Ourense, co frío que fai e que as nevadas, bueno, que en día Ourense, pois León, Zamora, Salamanca, a zona máis do centro, non para o interior, que poderán empezar a coller os bimbios xa en noviembre, porque se empezan a ver os fríos intensos e as nevadas son fuertes, os bimbios se tiran as follas. No punto en hora que tiran as follas, o bimbio xa non fai nada no correeiro, só podedes apañar, collelo para conservalo, para gardalo. Aquí, na miña zona, na costa, como se aguantan máis as temperaturas, se o bimbio aínda ten moitas follas, aínda podes esperar tamén hasta xaneiro, pero se non agora en diciembre tamén se poden xa apañar. O sea, a finales de outoño e en pleno inverno, que é cando mellor se poden apañar. Un bimbio hai no que podar a ras, o sea, non se lle pode deixar cotelos así porque seca. Unha vez que cortas o bimbio, o cacho de atrás seca. Entón, cada ano faise o bimbio como máis vello, non ten por onde sacar as novas corres. Entón, para podar ben, hai no que podar canto máis a ras do toro gordo, mellor. Aínda que despois teñas que quitarlle un cacho a corre ao bimbio, porque se che fai moi duro, moi ancho, ou que sexa para traballar con el. É así, Brais dinos, hainos que organizar unha cena de empresa que os faz de Nusca, pois pareceme moi ben. O que pasa que, donde? Temos que quedar na mitad do camiño. E a mitad do camiño, claro, sin pensar na xente que ten que atravesar desde Sudamérica, porque que sepades que o meu canal de YouTube, creo que era o 76% era xente de España. E despois, casi o 30% era xente de Sudamérica. Entón, saber onde facemos a cena de empresa, Dios mío. Imos a ter que encontrar un país neutral, no polo medio ou así. Pero non me parece mala idea de facer unha cena de empresa. Vou non pensar, vou a dar unha volta. As persoas que podades chegar, pois chegades, cenamos,
E quen di unha cena di unha comida, porque eu, a verdade, a cena non seno moito, porque depois séntame así tal, pero comida, con baile, imaginadevos, o domingo, en vez de vir aquí ao directo, pois ir, non sei, un terreno aí máis neutral aí no medio en Padrón, ou así, no Chicolino, ou en un restaurante destes de salón de boda que no inverno non ten moitas bodas, pois estaría ben. Helena, vin un dos teus vídeos que están xa florescendo, pero necesitan algo o que está florescendo. Vin nun dos teus vídeos que tes cactus de Navidad. Eu tamén os teño e están xa florescendo, pero necesitan frío, porque o cactus de Navidad, bueno, é unha suculenta. O único que necesita é que non a regues demasiado, que non a abones, por Dios, que non lle botes nitrógeno sobre todo, non se che ocurra, nin ningún preparado destes tipo 15-15, non? Cando se fala de 15-15 ou calquera outro abono que vaia con números, vos cando besades un abono que pon 15-15-15 ou que pon 14-20-30 ou 30-80, sabes, que vai así como con números, guión número, refírese á cantidade nitrógeno, fósforo e potasio. 15%, 15%, 20%, 30%, é o porcentaje de nitrógeno, fósforo ou potasio que ten ese suplemento que colledes, non? Entón, ese tipo de cousas non son boas para todo. Os cactus non necesitan nutrientes. Non é que non necesiten. A ver, teño que aclaralo. Sí que necesitan porque é unha planta, pero tendes que pensar que é unha planta que ten unha vitalidade tan lenta e ten un metabolismo tan lento que unha planta para medrar de isto a isto falle falta 4 anos. Entón a planta non pode seleccionar do substrato que ti lle tes, non pode seleccionar o que comer, así que o que lle botes é o que vai a comer. Se lle botas substrato de máis, ou sea, nitrógeno, fósforo e potasio de máis, o que vas a facer é sobrealimentala e morre, de inanición non morre. Se non lle botas agua non morre. Agora, se lle botas nutrientes de máis, fertilizas moito a súa terra, morren. De feito, eu ás veces quixen coller algún sustrato para suculentas para facer así algún bancal especial e tal, e cando eu vou mirar a formulación, Dios mío, tiña nitrógeno como para plantar repolos. Home, non sei se para todas as suculentas, pero eu non recomendo. Sirve, que é o que sirve? Salmón. A ver se haces unha cena que ver que dispensa dispones. Non, na miña casa, son moitos. Na miña casa non collemos tantos. Si a facémola fora. Eu levo salmón ou bacalao. A mí, pareceme genial, Brais. A mí dame igual tanto o salmón como eu levo coliflor. Pareceme genial, encántame o salmón e encántame o bacalao. E ainda encima da lá, do frío, que é onde o peixe é máis rico, porque para protegerse do frío das aguas nas que vive, cría unha carpiña de grasa que fai no especial. Salmón, de onde traballa el, aquí Teresa se está relamendo. Sirve, Brais, eu fago a salsa de yogur ao forno. Mi madre, temos a comida. Bueno, pois ao final, se ten que ser nunha cousiña, ten que poñer vos, porque eu teño unha cousiña moi pequena. A mí non me colledes aquí. Brais, aínda que non traes nada, aquí aínda che hai ovos. Teresa, bacalao a pil. Mi madre, xa temos o menú casi listo. Bueno, pois está ben. Bueno, máis preguntas, porque eu non vos trouxen nada. Vistedes plantastedes ao cebolo? A verdad que sería fantástico, anímate, facer unha festa para todos e para todas. Pois mira, Carmen, hai que deixar pasar estas fechas para chamarlle cena de empresa, porque o outro día vin un rilo, non sei como se chama, bueno, así, que tal, que me gustou o mundo, que poñía un estudio, dicía que en España había máis cenas de empresa que empresas dadas de alta, entón algo estamos facendo mal. Ou hai moitas empresas piratas que non están dadas de alta, ou hai moita xente que está facendo cena de empresa sin pertenecer a ninguna empresa, que máis seguro que se iso o que pase, porque eu vou todos os anos a unhas cenas de empresa que non ten empresa, pero non facémoslo igual, chamamos de cena sen empresa.
pero ao chamarlle sen empresa, como ten aí dúas E xuntas, quitámoslle a primeira E e chamámoslle a cena sen presa, o sea, sen presa, pouquiño a pouco, chamámoslle así. Brais, eu quero saber cousas sobre o sabujeiro, como preparalo etc. Mira, eu co sabujeiro todos os anos, tan pronto como empeza a virsa na primavera, as primeiras flores son para facer champán de sabujeiro, que non é un champán, vamos a chamar ben, é un espumoso. Por non lle quitar o título ao do champán, que non sei se é como un denominación protegida ou algo así, non? Champán é o francés, o daqui acaba, e nós podemos lle chamar como queiramos. Pero, bueno, champán de sabujeiro ou espumoso de sabujeiro. Para min está riquísimo. A parte de que é un fermentado, sempre é bo para nós, para o organismo e todo. Bueno, si tomades fermentados. Non quero que empecedes a tomar fermentados porque o dixo Nusca. Pero eu fago sempre o champán de sabujeiro. E despois podes facer, mima, é que podes aromatizar, mira, calquera mermelada a que lle botes flores de sabujeiro porque teñen un olor intensísimo. Tenche que gustar, Non é unha cousa suave que diste, ai, que ben sabe, a que sabe? Non. Sabe a sabujeiro. O sea, o que cheira a flor vaiche a saber igual. Entón, tenche que gustar esa intensidade de olor. Porque eu, por exemplo, cando traio as flores para preparar ou cando as vou a rebosar, para botarllas as salsas ou para botarllas a ensalada, pódese comer crudo ou cociñado. As flores, estou dicindo. Pois, teño xente na casa, teño algún repunantiños que non lle gusta ese cheiro, e cando está teño que abrir as ventanas, porque lle é moi fuerte o olor. O sea, se non lle gusta, non o podes aquelar. Unha cousa que si vos teño que dicir sobre o sabujeiro, sauco, é que hai que ter cuidado cas vallas, porque, a ver, como se chaman as vallas? Agora non me vai a acordar. Ai, Dios mío. A ver, que alguén me mire aí como se chaman as vallas do sabujeiro. Sabujeiro, sauco ou vieiteiro. Mirade por calquera deses tres nombres, que agora non me acordo. Bueno, non me acordo. Pero as vallas, sabedes que o sauco bota as flores así como se fora nunha planicie, parece como unha filló de flores, moi bonitas, blancas. A finales de primavera, xa cando empeza o verán e así, esas flores maduran e botan unhas boliñas que son verdes, primeiro son verdes, e despois tornanse en violetas hasta que son casi negras. Hainas que cociñar para poder consumilas, porque sí que se fai mermeladas e tal. Xa temos postre, que Tere lévanos unha bica. Tere, para mí sin gluten, vai encargando unha bica, que a min as bicas encántame. Eu sou de Pazo de Coruxo, soname moi ben. Non tuve nunca o placer de probala, teño que probar, pero verais, en inglés son elderberry. Pero non é o mismo, non. Porque eu penso que ese nombre, elderberry, soname como é? Ai, estamos vosos. Vou tomar un trago de manzanilla e así fago o que penso, mentras. Arándanos, coño. Acordoume. Eso de elderberry non son arándanos en castellano, o sea, en español. Eu non sei, A mí mirademe aí. Sofía lévanos dulce de nozes e xa temos aquel montado. Boas tardes, Sofía. Sofía, estamos falando de que ao mellor vamos a facer unha cena de empresa, de Nusca. Vou ter que facer camisetas e sudaderas para reconocernos, porque senón depois, é claro, unha vez ali, como te reconoces? Vou poñer Nusca non. Vou poñer Alma da Bella Chousa nas sudaderas por atrás, pois estaría ben, a un módico precio, para conocernos. Entonces aquí a xente animouseme xa tanto blueberries. Esos son, vale, os blueberries son os arándanos azules, azul, claro. Pero, de todas formas, que alguén me miren en español. Arándanos, sí. Blueberry, arándano azul, porque hai tamén arándano rojo, que é moi bo para a cistitis, non sei se o sabíades, isto sí que me animo a dicírvolo, porque, de feito, eu teño na miña horta, mas teño plantados varios, porque me gustan, e máis, son moi bons para todo o tracto urinario, non femenino, de calquera. Para pequenas infeccións e así vai genial. O arándano rojo,
De feito, ti cando tes unha infección, a ver, aínda non necesitas ao mellor un antibiótico, sabes? Se é unha leve infección, pódela tratar tranquilamente, vas á farmacia, pídeslle e vanche a dar infusións de arándano ou zumo de arándano rojo. É iso. Hai no rojo, mais hai no azul. A que é red berry, é que ten lógica. Oite, tampouco se esforzaron moitísimo en poñerlle nombre. Como lle chamamos a isto? Arándano. E se é azul, pois arándano azul. E se é rojo, pois chamámoslle arándano rojo. Moito non se esforzaron, Dios mío. A fresa, strawberry, vale. E eu vou á cena, vale. E que levas de cenar? Que levas? Porque aquí a xente se leva toda... Quero dicir, se fixeron aí un menú. Brais vai nos a levar salmón e máis bacallau. Eu levo coliflor. E aquí Tere, creo que era Tere, levábanos unha bica de chocolate. Sí. Entonces hai que ir apuntando a ver que levamos cada uno. Vai a ser que nos juntemos con 50 tortillas e que ninguén leve empanada, sabes? Entón, os arándanos son para os nórdicos, a medicina natural. A ver, os de aquí tamén enfermamos, e tamén temos arándanos, e aquí danse moi ben. De feito, aquí en España hai plantacións, de arándanos. Xente que se dedica, quero dicir, non sei como se chama. Só se o que anda a fruta, fruteiro, o que anda os arándanos é arandaneiro, ou así, non sei. Pero... Eso, mirádeme como se chama o fruto do sabujeiro, do salpo, ou así. Sofía leva unha tarta de queso. Ai, Dios mío. A min pásame, ca tarta de queso, o mismo que me pasa cos chourisos. O sea, pa min hai chourisos riquísimos, outros son excelentes e outros son boísimos. Malo non hai ningún. E cas tartas de queso pásame algo parecido. Hai nas riquísimas, excelentes e moi boas. Cativa, non hai... A ver, se están ben feitas, están mal feitas, tudo está mal feito, pero... Moi boas tardes, Loli! De sorsa. Unha empanada de sorsa. Pois, el del berri é a balla do saico. Ai, sí, ten razón. Joder, pero eu digo en castellano, eso, el del berri aquí non se chama así. Ten un nombre, ahora mismo non me sale. A ver, se me poño a mirar eu tamén, pero igual salo do directo, é que dades aí, son 59 personas. Non vos vou deixar eu colgar. Mirademe aí, non teño por aí un secretario ou unha secretaria que me mire, como é en castellano, el del berri. Dulce de nós. Onde tes a Lolo? Está na súa casa, porque Lolo non vive aquí, que moita xente pensa que vive aquí comigo, e que pensa que a horta que é de Lolo, pero non é así. Lolo vive na súa casiña e ás veces ven aquí. Teño que ir a buscar para traballar. Qual é a mellor maneira, pregúntame Loli, de trasplantar en este momento, cuidar el cactus de Navidad? Home, agora non a trasplantes, Loli, porque o cactus de Navidad ahora mismo está florecendo e se andamos nel, vámoslo a dañar. Deixo estar. A mellor maneira de, se queres trasplantalo por cambialo de maceta, porque xa está moi grande, o cactus medra moitísimo, pero canto menos se ande nel, mellor tamén, Aronia, melanocarpa, en inglés, Jesús, mi madre, chamo por Lolo, chamade a vos, a ver se vos ven, porque a mí non me fai caso. Es que me han regalado un trozo de cactus de Navidad. Pois mira, si... de trasplantalo, de poñelo ti en terra. Vale, agora entendinche. Mira, o cactus de Navidad, como calquera outra suculenta, como se fora un cactus sin espiñas, iso é máis ou menos o que é unha suculenta, unha crasa, da familia das crasas. E o cactus de Navidad tamén o é. Entón, o cactus de Navidad vai che botar a rea. Iba a buscar un, pero teño vos que deixar moito tempo. Bueno, non. Os cactus non hai que enterralos para que enraísen. Enraísan aéreamente moitísimo mellor. Porque se os poñemos en contacto con un sustrato e ese sustrato está mollado, e o corte donde fixemos para quitarlle o fillo ou decapitamos a planta ou así,
ou che deron un fillo do cactus de Navidad, se o enterras vai che pudrir. Se o pos en agua, posiblemente tamén che vai a pudrir. O único que se pode facer con ele é ou poñelo en un vaso e que non chegue a agua, así, por exemplo, polo nun vaso e que o seu tallo non chegue a tocar na agua, así, simplemente así, a 1 centímetro da agua. Chégalle a humedade, porque así ela vai a intentar buscar agua e vai a botar raíces, vai a botar como uns peliños blancos, que é como botan as suculentas sempre así as raíces, aéreo, mellor o sistema é aéreo. E vai a chegar a agua, en canto teña as raíces, póusala na terra, pero só as raíces. Non se che ocurra enterrar un cacho, porque vai a pudrir, non quere estar non quere estar enterrado. Porque, mire, estáme acordando por exemplo, a planta da fruta dragón, que non me acordo, bueno, fruta dragón, que é esa que é roja, la mar de bonita, que ten as puntiñas verdes, que abres por dentro, é blanca, todo con puntiños negros, que non sabe a nada, é carísima. Bueno, pois ten unha maneira de crecer moi similar, é que é da mesma familia, é moi similar ao cactus de Navidad, igualito. Teñen a particularidade, bueno, hai moitas dese tipo, pero teñen a particularidade de que en cada apéndice, sabes que o cactus de Navidad vai como un dedo noso, digamos, non? Hai un apéndice que está como cortadiño, unido ao seguinte apéndice que está cortadiño, unido ao seguinte apéndice, e vai facendo eso, non? Cando chega moito o frío é cando bota as súas flores na última punta. Bueno, pois, cada apéndice deses, se o pelamos con moita suavidade, no medio vamos a encontrar un talo, como se fora un palillo, non tan duro, porque esa planta non é tan fuerte, pero a fruta dragón, o sea, o cactus que bota a fruta dragón, esa que vos digo que non sabe nada, pois tamén ten unha maneira de ser así. De feito, cando a queres trasplantar, aparte o que trasplantes ten que ser o cacho femia, porque se é o cacho macho xa non che vai dar fruto, nunca vai che dar só cactus e punto. A femia que acaba en pincho, bueno, un día enséñovolo, acaba así en pincho. A parte de abaixo que queiras plantar, que vai unha cousa parecida ao cactus de Navidad, hola Mari, Santiago, pitalla, moi ben, moitísimas gracias, chegou Mari para dar luz, que non me acordaba, claro, a pitalla, bueno, pois era iso. O cactus de Navidad ten a mesma maneira, entón, a pitalla, cando queredes trasplantar, hai que quitar a parte de abaixo, deixar como afilado, quitarlle o que é a parte que é como carnosa, non? Cando a un cactus, unha suculenta máis ben, ti ábrela, é como unha aloe por dentro, está ou chiña de ajo con un gel, non? Con tipo de gel. Bueno, pois a pitalla tamén lle pasa iso, quitámoslle o gel hasta o primer apéndice, quitámoslle o gel con cuidado e quedanos no medio como un pau. Quedou un pau así un pouquiño duro, sin pelalo tampouco de todo, non vayamos a estonalo, só quitarlle o que é a parte de gel. E iso é o único que se espicha na terra, que se planta. Entón, a persona que me estaba preguntando de como trasplantar, eso, tes dous aqueles, ou na agua, sin que toque na agua, que lle vai a levar tempo, botar as raíces, ao mellor lévalle 3 meses ou así, non é tan rápido que as suculentas de folla boten raíces. Ou simplemente preparaslle unha maseta e póusalo, o sea, pousado na maseta, se esta fora a terra. Se este fora o sustrato que preparaste, esa maseta que ti queres, e este é o cacho de cactus de Navidad que che regalaron, non se che ocurre espichalo na terra así, porque vai che pudrir. O único que tens que facer é pousalo, así. Ou, bueno, home, todo máis por fora da maseta un cachiño se queres, pero pousado. Iso sí, teñe que dar luz, non sol directo, porque estes días, por exemplo, arrucharía cho rapidísimo, e humedad, iso sí, tes ali á man, eu recomendo sempre ter á man, porque se non dá pereza e non che acorda, pero ti ao lado desa maseta, pos un spray, así pequeniño, un spray, que, sabes, cada vez que pases por ali, xa non che dá esa pereza de ir a buscar a agua, coches un par de aqueliños así de agua, e que estea húmedo. Entón, o cacho de cactus de Navidad que che deron, como vos dixen, que ten como apéndices, non? Como este dedo.
un apéndice, outro apéndice, outro apéndice. Bueno, pois nas unións dos apéndices vai a botar raíces. Co tempo, se non lle toca, se non anda, ti deixo aí. Bota raíces e xa el se enraíza. Despois xa vai a empezar a botar de cada apéndice, xa vai a empezar el a botar ramificacións para chencher a maceta. Esa é a maneira de duplicar o cactus de Navidad. Inés temos unha folla de violeta africana que me rompeu da planta. Leva na agua 2 meses e non saca raíces. Como fago para que bote raíz? Ou non servirá? Mira, Inés, non sei moi ben o que é unha violeta africana. Non sei o que é, porque ao mellor eu chamo de outra maneira. Pero me imagino que é da familia das violetas que ten, como as follas teñen peliños, non? Non son urticantes, bueno, para algunha xente, para o mellor para outra xente sí que son urticantes, pero que ten como uns peliños. E dísme que xa che leva 2 meses na agua e non bota raíces. Está perfectamente, porque cando unha folla, cando queres duplicar unha violeta, eu falo das violetas normales, o ramito de violetas, pois esas violetas, non? Que se duplican por folla, que teño feito algún vídeo tamén eu de como as follas botan raíces, depois a raíz póusala simplemente na terra e brota unha plántula. En primavera ten a plántula xa así grande como as que venden, de cada folla. Pero se a folla non estuvese ben arrancada e tuvera algún daño de onde a sacastes da planta, sabes? Porque, claro, se a sacas e dañas aquí, non chega a cicatrizar e pudre. Pero se leva 2 meses na agua, aseguroche que esa folla está perfecta. Intenta poñela ao mellor en un sitio onde lle dea máis luz, para que a planta faga máis rápido a fotosíntesis e que chegue a facer que enraíse máis rápido logo. Pero bueno, se leva 2 meses na agua e non pudreu, é porque está perfecta. Ha de botar as raíces cando lle veña favorable o tempo para botalas. Outra cousa é que me digas leva 3 días e tal, non, tens que esperar. Pero se leva 2 meses e non pudreu, esa folla está perfecta. Cris, hola, hoxe chego tarde. Non chegas tarde, pero tamén che direi, Cris, que estamos organizando unha cena de club, vamos a facer un club de fans da Alma da Vella Chousa. Estamos organizando unha cena, aquí a xente xa vai a traer de todo, bacalao, tarta de queixo, bica de chocolate, salmón noruego, bueno, noruego creo que non era, de Islandia, non, xa non me acordo, Blaise, sorry, xa non me acordo. Hola, Lau, de Santa Paula, como podes enraizar unha gardenia? A gardenia ten que ser por esquejes, non é fácil de conseguir, pero bueno, agora, para min, os esquejes, para garantizar non o 100%, porque sempre podemos coller non estamos dentro da planta, non estamos seguros ao 100% de que o cacho que estamos collendo teña a vitalidade necesaria como para vivir sin a súa nai, non? Pero calquera esqueje que fagades, para min, mira que hai xente que se dedica á terra, que se dedica a facer vídeos en internet, así, que di que a primavera, pero eu contraproducente total, eu vou ao revés desa xente. Para min os mellores esquejes son no inverno, sempre. Agora, diciembre, xaneiro, porque para min en febreiro xa van tarde. Van tarde porque xa o calor, xa é a temperatura, xa é demasiada luz de día que non necesitan tanta luz diaria, xa é outro rollo. E os esquejes para min, a mellor época para facelos é incluso en noviembre, diciembre, xaneiro, todo máis. Pero xa mellor en diciembre. A ver se para a semana vos fago o vídeo dos esquejes que tiña pendiente. Lolo ten comida. Ai, non sei, igual vai de festa e non o sei. Así que enraizar unha gardenia, cuidado. Eu diríache máis ben de facer un esqueje, non. Cando che gusta moito unha planta e queres esquejala, como agora estamos no tempo de podar a maioría das plantas, sabes que temos así, non sei, tipo olorosas, o romeo, a lavanda, o tomillo, hai moitísimas plantas que agora é necesario podalas.
Agora non, que está a luna de forza, teñen a salvia para arriba, esperamos un pouquiño, pero nunha semana ou así. E a poda que lle facemos a toda a herba que queiramos facer, porque estou pensando na gardenia, non é unha planta olorosa, pero a todos os esquejes que queiramos facer, a gardenia tamén hai que podar, porque senón a gardenia pásalle que deixala medrar e cada ano ten máis tallo feo e bota arriba, entón é interesante tamén darlle formiña, podala. E todos os, aínda que só quixeras reproducila unha vez, ti todos os esquejes que lle quites á gardenia ou ao que queiras, espíchaos todos, non che costa nada, porque tes que preparar unha maceta para espichar un esqueje, pois espicha 15, sabes? De sempre, isto sí que é unha norma general que podedes apuntar para todo, bueno, para todo sí, porque hai cousas que prenden moi facilmente de follo ou que sexa, pero hai a maioría, cando fagades un esqueje, non pode ser moi grande, os esquejes non poden ser así de grandes, non é necesario. Bueno, é que me están acordando algúns, como o galán de noite, que non importa que sexa grande, pero bueno, estamos falando de plantas olorosas e gardenias. Que sexa, que teña polo menos 2 tiradas de follas. Isto para casi todo, ti colles un esqueje e non fagas esquejes así de pequeniños, que sexa un pau e aquí 2 follas. Ou un nacimento de 2 follas, non como se foran 2 yemas, aínda que non teña follas, ha de ter a forma, non? Unha non, 2. Colles 2 para facer o esqueje, que teña unha e 2 tiradas de folla. E a parte de arriba sempre vou quitarlla, podala, casi sexa do que sexa, porque a planta ten que emplear toda a súa energía, concentrala en enraizar e en facer que ese esqueje sobreviva. Si ten arriba follas ou ten o pico, vai a seguir usando a pouca energía que lle queda, que lle quedou de habelo quitado da planta, vai a usar para manter vivas as follas que lle deixamos e morre, non se logra. Entón, o mellor sempre é quitarlle a parte de arriba, ou, por exemplo, imaginadevos os rosales, non? Os rosales que pegan ben, estamos acordando a planta sebra, que non sei como se lle chama, que é unha que é durísima tamén, vale para dentro, para fora e tal, que se pode plantar só o cachiño de tallo con unha folla. Se aprende, bueno, teño bola que enseñar tamén. As suculentas aguantan as heladas? Home, hielo en riba non, porque se dañan. De feito, hai suculentas ás que non lle podes nin tocar, que teñen como ese polviño blanquiño, que lle chaman as fantasmas, que non se lle pode tocar, pois que se lle quitas é a súa protección. Entón, heladas de que caia neve, que hai unha capa así encima delas, non creo que se aguanten. Pero, bueno, eu teño a suerte inmensa de que, aparte de que me encantan moitísimo, aquí non neva, nunca. Nunca, faga o frío que faga no resto de España, aquí non neva nunca, estamos ao lado do mar, as circunstancias da forma do paisaje de aquí, porque as montañas e tal, fan como un embudo, fan como se fora así, bueno, estou falando de kilómetros, non é que viva no medio de montañas, pero fai así como un embudo, eu estou aquí abaixo, claro, aquí todo a Serra do Barbanza, o Taúme e tal, a min protégeme bastante ben. Esta semana fun a Salamanca, me caches no mar, é que nos trouxestes unha ensina será, darase ben aquí. Si, home, si, claro, como non se vai dar. O cebolo de inverno recóllese para gardar como outro, depende, Mari. Mari non mirou o meu vídeo de plantar o cebolo desta semana. Recomendo che mirar, Mari, porque enseño todas as cebolas, ademais, collín a adrede os tipos de cebola que hai para plantar. Hai cebolo para plantar, que podes gardar unha vez colleitado, pero despois hai outro que a xente, se non preguntas, a xente que está a vender véndecho, pero ti, se o queres para gardar, tens o que dicir, porque non é o mismo plantar cebola que cebolleta. O sea, cebola e cebola é o mismo, o que pasa é que a procedencia da germinación foi diferente. A cebola, que é así unha ceboliña pequena, que plantas a cebola para que germine e faga cebola abaixo, que é a paja virtudes, unha das mellores que hai por aquí, pois esa faiche cebola para gardar despois de colleitada. Pero o ceboliño
é ao mellor a mesma procedencia, pero foi sementado da semente. En vez de deixaren as cebolas pequeniñas para plantar enteiras, o que fixeron foi deixar unha cebola nai, grelar, colleron as sementes, acabame de tropezar un paxariño na ventana. Cago en todo. Viña para dormir. Me dormen aquí no potín. E viña con presa. Pois, eso, a procedencia é diferente, pero a cebola ao mellor é a mesma. O cebolo e as cebolas. Pero, neste tempo, que é moi fácil de que te confundas se non o sabes ou se non lle preguntas á dependiente ou á persona que está vendendo, que che vendan cebolleta. E claro, a cebolleta é un tipo de cebola diferente que se come máis ben tierna. Máis ben non, cómese tierna. E pódese xa colleitar a partir dos 2 meses. En 60 ou 70 días xa podes empezar a coller as cebolletas. Pero é un tipo de cebola que é... hai de varios colores, hai na amarilla, hai na blanca e na roja. Haberá ademais. Pero o que se come é a cebola que non ten casca por fora, porque é blanquiño ou rojo do color que sexa, pero é a cebola sin a casca esa típica da cebola seca, digamos. E ben xa, véndena co tallo de arriba, porque tamén se come. E iso é unha cebola tierna. Esa non vale para gardar. Home, a ver, podela gardar, joder, na nevera pode che aguantar un mes, se na quitas da horta, na terra tamén che vai a aguantar, pero non moito, non ten un aguante moi extenso, porque grela, de contado botou a grelo, entendes? Entón a cebolleta de abaixo, en vez de estar toda blanquiña, vai a ter xa o grelo dentro. Entón, claro, ti cando vayas comprar cebolo de inverno, pregúntalle se é cebolo para gardar ou se é cebolleta tierna. E dependendo do que queiras. Porque eu, por exemplo, este inverno plantín de diferentes, as dúas, bueno, plantín varias clases porque fixen o vídeo, e entón depois dábame pena plantino todo ao final. Pero o cebolo do verán colleume unha viriosis. Eu non sabía o que era, que eu pensei que era un hongo, era unha viriosis. E marchoume casi todo. E non me medrou como me tiñan que medrar, entón collí unhas cebolas un pouquiño máis pequenas. E non me chegou hasta agora o inverno, entón por iso agora no inverno plantín máis do normal, digamos. Pero se plantín cebolleta adrede, porque así en febreiro xa teño, ou ao mellor a finales de xaneiro, xa podo empezar a coller cebolletas para empezar a comer. Así que, terra de meiguiños. Que nombre máis chulo! Terra de meiguiños. Boas, bo Nadal. Eu hoxe non podo ver o directo, que estamos traballando para o próximo entroido. Unha grande aperta. Teño que mirar eu que é iso de terra de meiguiños. Como estades traballando xa? Home, xa que estás aquí, explícanos un pouco. Como é iso de que estades preparando o próximo entroido? O sea, ainda falta un mundo de tempo, diorme, ainda faltan 3 meses. Cando é entroido este ano? En febreiro, non? Mira, sobre o 20 de febreiro ou así. Contanos un pouco o que faz, anda, xa que entrastes a dicirnos que non podes ver o directo, que estás traballando para o próximo entroido, eu quero saber que é o que facedes. Porque o nombre chamoume a atención, enterres. Eu, meiguiñas, e tras nos duendes e seres mitológicos, a min, justamente, debín de ser un bicho deses, noutra vida. Mi má, Loli vai nos a levar, preparadvos pase. Ao final vamos a ter que facer, Loli García vai nos a levar patés, me imagino que quere dicir, pastés, ou pasteles de merluza ou patés de merluza. A min váleme das dúas maneiras. E langostinos. Os meus á plancha. Que me gusta. E se non fritos con un dente de allo a todo, tamén me vale ben. Madriña querida, que íbamos a ser? A ver, muchas gracias, Nusca, por non sei que. Alguna idea para deshidratarse un aparato deshidrator? Sí, Brais, pero para ti máis para min non vale, porque mira, María, desde Compostela llego tarde. Non chegas tarde, María, se estamos aquí non chegas tarde. Cada cuánto abonas tus árboles frutales? Vale, a ver se non se me olvida, Unha boa idea para deshidratarse un aparato deshidratador. Brais, sí, claro, a xente que vive
en un clima moi seco e que ten no verán, estou falando, porque agora no inverno tamén terán, pero claro, non hai produtos. Pero a xente que vive, por exemplo, no sur de España, que ten a suerte de ter 10 horas de sol ao día, porque ás 7 da mañán se quenta o sol e hasta as 10 da noite teñen sol, hai unha maneira facilísima de deshidratar. Quen me dera a min que aquí se dese, pero só intentín e aquí non funciona porque temos moita humedad. E verais, ti seguro que tamén aí hai moitísima humedad e non podes, pero sempre o podes intentar. Mira, é facilísimo, colles unha lámina, un tipo redilla, que sea moi, moi fina, que non pasen, por exemplo, os mosquitos da fruta. Mira como son as mosquiñas da fruta, bueno, pois máis fino que iso, que sea con un tipo rejilla como de colador, sabes? Que non se colen as moscas da fruta. Cunhas grapas, cunha máquina de grapar, mismo se tes ou así, faz unhas tablillas. Bueno, imagínate isto, unha tablilla de 1 centímetro así, outra así, outra así e outra así. Nada, de 1 centímetro de alto, as tablillas. E aí cóseslle a rede esa. O sea, terías como unha ventana de rejilla. Do tamaño que queiras, do que necesites ti deshidratar. E faz outra ventana rejilla exactamente igual. Para que ao pousala encima, que peche ben todo alrededor. Incluso che aconsello meterlle en un lado 2 bisagras destas que non costan nada, costan unha peseta, que se poden xa hasta pegar con pegamento, pero podes poñer uns tornilliños, e no outro lado unha maneira de grapa, un imán que pete un no outro, sabes, que non haga un bicho que che pode entrar. De tal maneira que fagas como se fora unha cámara, como se foran 2 ventanas con rejillas, e no medio unha cámara, e ti aí podes poñer a deshidratar o que queiras. O sea, eu teño visto vídeos que me dan envidia, pero eu aquí non o podo facer, porque me faltan horas de sol, e porque aquí non hai, sempre temos humedad relativa no ambiente, aínda que nós pensemos que aquí fai moito calor, a humedad está aí, non? Entón a humedad é o que non che deixa deshidratar ben aquí os alimentos mediante o sol. E nada, así, andas ca ventana dun lado para outro, estiras ben os alimentos aí, que estean xa cortadiños ben, canto máis gordos, máis tempo lle vai a levar deshidratar. Hai cousas ás que tes que axudarlle, que eu teño visto que lle botan ao millor, por exemplo, sal en polvo, ou se podes fariña polo gluten, digo, hai quen seca cousas que lle axuda ca fariña, porque a fariña vai nos axudar a soltar, a absorber humedade, así, os figos pasos, por exemplo, ou tamén lle poderías botar azúcar glass, por exemplo, se é algo, se queres deshidratar, non sei, unha fruta, non? Sempre lle pode axudar. Cando xa está media seca, non cando está húmeda, porque senón... E a maneira sería deshidratar ao sol, que é como fai moitísima xente que, de verdad, méteme envidia, porque, joder, cando ves o proceso, dixo eu, mima, se eu pudera aquí, incluso vin algúns que como poden facelo, porque viven nun clima guai para poder facelo, teñen feito na casa, que non fai falta que sea algo estrambólico, o sea, unha cousa normaliña, un queixón, sabes? E meten como varias pezas desas que che dixo eu que son como ventana, que podas abrir e pechar para meter os alimentos. Bueno, pois teñen como varias rejillas, e vanlle dando a volta ao largo do día, pasan a de abaixo para arriba, pasan a de arriba para baixo para que tal, e vaille dando o sol todo o día, e botan ali, claro, fora, non lle van os mosquitos, non lle vai así tal, é a maneira de deshidratar, que me dera a min, pero aquí non me funciona. Aquí non se deshidrata, bueno, sí, pero costa moito porque hai moitísima humedad. O cebolo de inverno recóllese para gardar como outro. Mari, tareas pendientes, tes que ir a mirar o vídeo que puxen esta semana, precisamente falando todo sobre o cebolo. Cebolo de plantar agora no inverno. De feito, collín tipos de cebolo diferente, en planta, en cebolleta, para vos enseñar a diferencia entre cebolleta, entre cebolo, cebollino. Tes que mirar o vídeo porque eu penso que se aprende máis vendo gráficamente que estando chego aquí a explicar. Pero o cebolo de inverno sí que o hai, pero telo que comprar a adrede para gardar. Non podes comprar, por exemplo, cebolletas, plantar cebolletas, sí que me dixeron que era de gardar, non? Ten que ser cebola de gardar,
Pero, bueno, eu diríache máis ben de esperar aí a xaneiro e febreiro para plantar ese tipo de cebola de jardar, dependendo tamén do teu clima. Non me digas agora que eres de Ourense ou así, que esperades aínda que en enero faga unha neve de 40 centímetros de alto, non paga a pena. Pero, bueno, antes falaches de que faz a fermentación, como a min, recoméndasme algún libro? Pois mira, eu non teño libro ningún, pero non vais a pensar que estou buscando, o sea, teño uns aí entre mente, Brais. Vouche recomendar a que pa min é a persona que máis sabe de fermentación, que a levo seguindo moito tempo e que me parece buenísima. O sea, pa min é a millor. Ela está aquí no top 100 e o seguinte que me parece que me gusta un pouco está no top 1. Non hai ninguén no medio. O sea, é o máximo. A parte como me gustan a min os vídeos, importalle un pito que o vídeo dure 1 hora, se ten que durar. Explica moi ben, explica pasiño a pasiño. Bueno, xa sabes que se che fai largo un vídeo sempre estou todo o mundo, incluso os meus calquera vídeo de YouTube tendes un aquel de ferramentas onde podedes darlle, clicas e ponche velocidade de reproducción. E ti podes elegir a que velocidade queres ver o vídeo. Mais lento, por si queres ver algo máis pouco a pouco daslle máis lento, ou a velocidade de reproducción pode ser hasta duplicar por 2. O sea que estaría falando así todo o tempo. Si entendes e non tes tempo para ver o vídeo na súa marcha normal, podes sempre duplicar o tempo. Velocidade de reproducción. E a pregunta de Brais, e recoméndolas así aquí a todo o mundo, unha que se chama Yo soy fermentista. Fácil. Ten en Facebook, tamén é máis, bueno, está en todas as redes, é pachamamista. Yo soy pachamamista. O sea que toma nota. Yo soy fermentista, yo soy pachamamista. É buenísima, buenísima. Para min a mellor. Sacou agora un libro, e de feito, mira, anoteime un curso que vai a dar ela online de facer, creo, non sei, bueno, fermentos, chucrut, sobre todo, e outro tipo de fermentos, pero sobre todo vegetales. E interesoume moito, porque a min os vegetales fermentados gustame moito, e encurtidos. Pero teñolle medo ao encurtido caseiro, porque pode ter volutismo, e que facemos á ligera embozados ás veces que cuidado, non somos conscientes do problema tan grave que podemos estar generando, sabes? Non pasa nada hasta que pasa. Apuntime, así que Brais, se te apuntas ao mellor, vémonos por ali no curso, non sei se é agora en enero, e hai un curso, creo que é gratuito, eu non paguei nada, desde logo, por apuntarme, se che direi despois. Esta chavala ten un libro que está sacando agora que é sobre fermentos. Así que, eso, Brais, recoméndoche totalmente a esta chavala. Chámase Catita, con K de Nusca, pero chámase Catita. Yo soy Catita, ademais sempre se presenta así. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes, yo soy Catita, del canal Yo soy fermentista e yo soy pachamamista. Enténdese moi ben, creo que non sei de que país é, non é daqui, pero fala perfectamente o castellano. Foi interesante, sí que o é. Botelle un vistazo que mola moitísimo. Non, que teño que ir a serrar as galiñas. Mi cago en diola, xa nos dirás cantos ovos. Cantos ovos colles hoxe. Mari, mensaje retirado. Non sei que pasou aí, Mari. Non sei que pasou, hai un mensaje aí retirado, non sei que pasou. Bueno, pois vai nos serrar as galiñas, Tere. Eu xa soltín a mañá, pero, bueno, eu solto esas mentres estou ali con elas, ou estou a traballar, ou así, que vos vou a contar que traballo pasín hoxe, Dios mío. Resulta que, bueno, fixen o vídeo que me imagino que polo menos as 60 persoas que estades aquí veríades o vídeo de plantar o cebolo. Entonces, claro, preparei o sitio, puxen o cebolo e plantín tamén a cebolleta de inverno, a roja máis a blanca. Cando cheguín onte á horta,
como estaba todo, teño unha terra tan xultiña, quedou todo tan esponxadiño e así. Os meus queridos gatos foron ali, pasárono pipa, porque eu penso que non só foron a facer unha cajada ali, nunca mellor dito, e que fixeron unha cajada monumental. Levantaron algún sebolo e tal. Mi cago na madre. Pois nada, tuven que chegar ali e dixo eu, pois só vou hoxe pola mañá, despois de vir da playa, que fun dar unha voltiña á playa, que se estaba genial, fume a levantar o sebolo. Túveno que levantar, o sea, arrancalo, porque anduveron os gatos, pasaron no pipa, desenterraron algún, xuntaronme, bueno, a terra por un lado, polo outro, bueno, eu penso que deberon de montar unha festa aí, unha cena de empresa. Pois igual chamaron os gatos todos da parroquia e foron facer a cena de empresa en riba do tallo do meu ceboliño. Pois non o pensara, pois debeu de ser así, porque vos digo que unha canteira me fixeron. Ai, mi madre, ai, mi madre. Menos mal que lles quero ben, porque era para darlle calagoña no lombo, Pois, nada, pois eso, arranquín outra vez todo o cebolo, volvín a achandar o sitio e volvino a plantar, unha traballeira. Pero bueno, dime de conta de que o sebolo estaba moi ben, que iba moi ben, tiña moi ben as raíces, e as cebolletas que plantín xa a semana pasada xa teñen raíciñas, así que todo vai moi ben, a pesar do mal que me fixeron estes dous gatunos cabrunos, pois, pois, pois eso, quedoume moi ben. E agora, vai aquí, o truco, por si vos pasa como a min, porque isto xa o facía eu desde sempre, eu xa sempre fixen, porque sempre llo vin a miña nai. Cando plantades un tallo novo, do que sea, ti tes esa terra soltiña, e aínda que non teñas ti gatos, poden che vir os do vixiño, quero dicir, ou si tes galiñas, ou si tes cans, ou así, ti plantas algo e os animales síntense atraídos para ir mirar que fixestes ali, é para axudarche. Eu non sei se é, pero eles por mal non o fan, pero vanche facer unha cova ali de noite, ou teñen algún oso por aí e van enterrar ali porque lle pareceu que como anduvestes ti ali, din, pois debe de estar guai ali nese sitio porque lle gusta a ela, pois eu tamén, e vanche fastidiar o sitio, non? Sea de plantas, no verano, no inverno, dame igual. Vos queredes facedes unha jardinera, non? Ou plantades sebolo, como me pasou a min, non? Ou calquera outra planta. Pero como andades na terriña, que dalle moi atractiva, as galiñas, os paxariños e os gatos van a ir todos ao que ti cavastes. Bueno, pois para evitar isto, o meu truco, o que teño eu ides ao monte, poñedes uns guantes un pouquiño xeitosos, e pode ser de coiro millor, porque pinchan, e ides aos toxos. Non traiades, sabedes que hai diferentes tipos de toxos. Bueno, se non sabedes, xa vos lo dixen eu agora. Hai un toxo que se chama o arnal, e o toxo macho, e o toxo femia, que son grandísimos, que teñen as púas como moi grandes, moi separadas. Ese non. A ver, funciona igual, pero vaiche a facer unha aparatosidade ali na jardinera que non queda feo, pero a parte quero que quede bonito, a parte de servible. Entón, ides ao toxo que é máis pequeno. Hai un toxo que se chama o jateño, que é como máis pequeniño xa, e senón calquera tipo de toxo, pero novo, se é do novo, genial. Traedes un mando de toxos, levades un cordeliño para amarralo e traedelo así, porque pincha, e así nun monllo non podedes traer. E despois, cunha tixeira de podar, ides cortando, perdón, já tomaba manzanilla, teño a garganta un pouco chunga, pois ides cortando en cachos, así, máis ou menos dunha cuarta, e que teñan jadellos para todos os lados, sabes? Cantos máis jadellos mellor, e ides poñendo, facedes como unha camiña donde anduvestedes a cavar. E poñedeslle como unha cobertura de toxos. Os paxaros xa non van a ir, as galiñas non van porque moléstelle moitísimo, e os gatos ao mellor van, pero non che van a andar a jaduñar, porque pinchalle, parvos non son tampouco. Poden ao mellor apartar un para o lado, pero non é como terlle o cacho todo libre, sabes, de dicirlle, ala, xa vos deixei na terriña aquí movida, vinde agora a pasar ben a noite aquí a facer covas e a cagar aquí, que xa vos deixei, non, sabes, non é o mismo. Entón foi o que dixen, se eso mañán enseño-vos o que fixen e como tuven que volver a plantar todo,
bueno, eso non vos lo enseño, non vou a volver a facelo, pero quero dicir, enseño-vos como queda cos toxos. E tamén, non sei se vistedes que tuve que arrancar os chícharos que tiña nun lado. Bueno, miña nai di que son tirabeques, eu teño as miñas ligeras dudas. Pero se son chícharos e son tirabeques, donde os tiña este ano, pois non sei por que, emposaba malí a agua e non me salían desto. Tiñaos así, bonitos, estaban verdes, pero fíjeme que se levaban un mes ou así. Bueno, aquí choveu moitísimo, choveu, e choveu, e choveu, e cando pensabas que iba a escampar, volvía a chover, bueno, choveu moitísimo. Entón os chícharos non me salían de isto. E dixo, eu non van a ir arriba, porque unha planta cando ten demasiada agua e ten vitalidade, aguántase, despois pudre. E túvenos que cambiar de sitio, arranquinos todos dali, e preparín un cacho do bancal, que total agora están baleiros, e túvenos que trasplantar. Estuvo miña nai ali a espichalos, a poñelos así, e tamén lle tuven que poñer toxos, porque tamén foron os gatos ali. Ai, cando sepa miña nai, os gatos, me cago nos gatos, porque, os gatos. Os gatiños e os cans viven na horta. Todos vivimos na horta. Realmente eu non che sei dicir se vivo máis na casa ou na horta tamén, porque eu tan pronto fai unha horiña e non vou traballar ou non teño pa pintar ou así, pa a horta, e pasan as horas ali tan rápido e tan a gusto estou que non sei, tan. Pero non, os cans están aquí comigo. De feito, teño 3 cans. Un deles entra aquí na casa cando quer, pétame á porta. Vos acordades o outro día que escoitou unha escopeta e xa me ven petar á porta porque valiente non é, pero os fuegos e así teñe pavor, teñe pánico. E os outros 2 viven aquí comigo, e así. E tuve gatiños tamén vivindo aquí na casa que agora están fora porque queren entrar e salir ao seu aquel, pero traíanme para dentro da casa o que casaban para comer. E dicía, joder, non, vai para fora, vai para fora. Si, teño gatos por todos os lados tamén, non vaiades a pensar que teño solo a Eco e máis a Nano. Xa me nasen os guisantes. Home, claro, porque estamos no tempo de plantalos. Para min, os millores chícharos, guisantes ou tirabeques son os do inverno. E vou vos a dicir porque, mira, na miña casa comense moitísimos chícharos. A min encántame os guisantes. E na miña casa tamén lle gustan a xente. Botollos a moitísimas comidas. Os guisos a casi todos. E despois tamén me gusta moito facelos salteados. Así con un pouquiño de allo ou así. E listo, sin o típico xamón. Non, a mí non me fai falta. A mí os chícharos salteados, cosos un pouquiño, gustanos moito. Pero os chícharos do verán, ou sea, os que se plantan xa en febreiro, marzo ou abril, coño, maio, junio, mi madriña, a mí encheseme de bichos, porque sonlle unha cousa moi apetitosa para os bichos, o sea, os gusanos que teñen o ciclo de mariposa, poñer ovos e gusanito para comer e despois salir outra vez mariposa e o ciclo ese cada 15 días, acaban cas colleitas, porque non os ves. Se está o gusano en dentro da vaina do chícharo, botes o que lle botes non lle fai nada, porque o veneno non entra dentro da vaina, así que o bicho non o matas, así que transformas outra vez en mariposa. É un delirio. Entón, eso pódese evitar no inverno, porque agora no inverno ese tipo de mariposillas, polillas, non as hai. Non hai tantas, hai algunhas que sí que resisten, pero non hai tantas. Entón, a min os chícharos mellor, dánseme mellor os do inverno, porque os do verán enchenseme de bichos, dame un montón de rabia. Cando me dou conta, teño os cheos de bichos. E outra, que eu temos aquí un bicho que se chama o teixugo, que é como se fora un rato grande, unha marta con rabo, que os abre-os así que mansiña, comes así e deixache ali colgado. E despois tamén temos o problema, na primavera e no verán, dos corvos. Os corvos e as pejas, como se chama a peja? E os merlos. Mi madre, corvos, pejas e merlos. É que eses 3 paxaros, é como se chama en castellano? Cuervo, urraca e mirlo, creo que é. Bueno, pois eses 3 por aquí abundan moitísimo. Claro, teñen fame, están cas crías na primavera
Os chícharos e iso é unha locura, que lle gustan, veñen xa por eles. Bueno, as lechuguiñas tiernas e todo o que plantas tamén, pero os chícharos é que lle pirran. E aburrime de plantalos no verán porque os planto solo para eles. E entonces, así, o dos toxos tive no que facer eu cun rosales que plantei. Porque se non iban xa aos rosales, é raro, non? Os rosales que chiva, que bicho chiva aos rosales logo? Non sei. O tourón, chamámoslle desde aquí. O que lle chamo eu o teixugo. Ai, pois pode ser. O furón. Non sei se será o mismo, pero bueno, é un tipo de marta. Un tipo de bicho deste que é como un roedor, que á parte de comer e tal, pois tamén come cousas da horta. Ábreche os chícharos e comes a listo e vaiche con eles na boca. Nusca, un que se vai, moi ben, a ver como están os peixes, felicidades polo directo, e para todos felices festas. Brais, igualmente, e unha cousiña que che vou dicir, non deixes de mirar pola persona esta, que Catita, pola persona esta que che falín, que é a mellor, pa min é a mellor, vaiche encantar. Ademais, vas a ver un vídeo dela e che vai gustar, porque non é, ademais, unha persona, non sei, non ten aspiracións, iso que ten eu penso que xa vive solo das súas redes sociales, porque ten miles e miles de seguidores, pero dá gusto oíla falar, é moi cotián, é así como a min, non prepara nada, ela contache no vídeo que che ten que contar e listo, que dure o vídeo, non o prepara, nin, sabes, e iso gusta moito, porque é como se fora un directo, como se falaras con alguén. Así que non deixes de mirala, vaite mirar os peixiños logo. Os peixes que son? O salmón é máis o bacalao que vas a traer á cena, Brais. A mí, dalle ben de comer, fatal. Ten o lombo, o teixugo, ten o lombo blanco. Non, creo que non, O teixugo é como castaño, é parecido como a unha, que che vou dicir? É parecido a unha ardilla, algo así, pero é como máis alargado, ten o corpo como máis largo e así. Hai varios bichos deses, É parecido ao... non che sei dicir. É como un rato largo e cas patas cortiñas, pero come tamén verduras. É así, os gatos. Os gatos, Mari, os gatos están no seu sitio. Espera, que hai un pouco, porque aquí tamén teño dous, aquí teño a Caroso, téndelo que conocer, porque tamén salen moitos vídeos, a Lela, que tamén anda por aí, que tamén era así callejera, e tamén a collín, bueno, collina, empeciña a dar de comer a esa da casa. E depois teño a Caro, que é un cansiño que encontrín tamén o prove desahuciado nunha cuneta no inverno, pensei que estaba morto, pensei que estaba roto de coluna, e ao final está aí. Despois teño a borralla, e depois o barrilete, barri pos amigos. Bueno, a de nosiña. Non, Óscar, pois sí, pero penso que é un bicho diferente, porque ademais a de nosiña, pero é moi parecido, porque a de nosiña tamén é largiña, é así largiña. O que pasa é que a de nosiña vai comer máis ben as galiñas. E non sei se non terei unha na horta, porque eu teño o galiñeiro, puxenlle malla de galiñeiro, sabedes, desta que é como, non sei se é de aceiro, que é moi pequeniño, o furado é así, super pequeniño, e está moi ben enmallada unha na outra, non é débil, non? E o outro día fíjeme, hai un bicho que quere vir a coller galiñas, e non sei se non será un bicho destes, o que dicía aquí Óscar, a de nosiña. Si, están ben grandes. Ata logo, Brais! Dalle de comer ben ao bacalao e máis ao salmón. Pa min a parte do lombo. Bueno, se é a do bacalao, quero tamén a da jalada. A jalada e a cabeza tamén, para min. Ata logo, Brais. Boa tarde. Pois cheguei ali ao galiñeiro e a malla esa que teño pola parte de fora, alguén a colleu e tirou dela. E tanto tirou, que a malla, en vez de estar así plana, estaba así. Sabes? Tiña como... Tirou dela e depois non volveu ao sitio. Non foi capaz de rompela. Pero andalle aí, andalle nas voltas. Quería. Pois aquí chamamos o tourón, fai moito mal nos campos do millo. Sí, o tourón. E non será o tourón, non será o bisón que hai, que é devorador, é máis devora de todo.
O bisón que é parecido como un gato, pero pode nadar, é como un gato, pero non ten orellas de gato, tenes moi pequeniñas e ten uns dentes moi afilados como un rato. Será ese? Mi má, é que se é ese, cuidado, a de Nosiña comadreja en castelán. Ah, vale, vale. Pois moitas gracias, María. Comadreja. Pois non o sabía. No, é máis grande. Ah. O sea, máis grande que un gato. Me cago en todo. Entón, o tourón. Entón teño que mirar logo o que é. Como un castor, logo, ou algo así. Pero, bueno, castor non pode ser porque aquí non temos deses bichos. E ti és de Vigo, non me dixeches? Cris, é máis grande. Non. Non, non é o bisón, é o tourón. Dime, Mila. Estou engañada. Pois entre Cris e Mila, pois teño que mirar o que é o tourón. Déxame apuntar. Que curioso. Mirar o que é o tourón. Tourón. Mirar o que é. Pois teño que mirar, porque eu penso que ese bicho non o temos por aquí. Bueno, queríavos dicir, vou tomar unha pouca mel, porque me doi a garganta un pouco. Queríavos dicir que este vai a ser o último directo deste ano, porque domingo que ven é Noiteboa. O día da Noiteboa eu estou moi atareada facendo as comidas e tal. E o domingo seguinte é fin de ano. Creo, se non estou engañada, mirade, mãe, pero eu penso que sí, que é o 24 máis o 31. Ou creo. Teño que mirar. Pero se coincide así, como vos digo, que si a Noiteboa máis fin de ano, non ten sentido porque habemos de estar todos e todas atareados e facendo outras cousas. Teixo. No encoro de Cecebre hai Londres. Donde é Cecebre? Óscar. Porque non sei onde é ese encoro. Pero aquí desde lá, o que había é que soltaron, alguén tuvo a grandísima idea de soltar bisóns aí nunha isla, en Sálvora, creo que foi. Sí, creo que foi en Sálvora. Pero claro, os bisóns nadan. E atravesaron hasta chegaron á costa. Tamén houbera un problema de bisóns por culpa de soltalos ali. Non será Tejón ese tourón? Non sei, Teixugo ten a cara blanca, con rayas. Xa sei cal. Espera, non. 5 ovos colleu Tere. Foi serrar as galiñas e colleu 5 ovos. E eu se collín 6. Genial. Xa casi temos pa a tortilla. Xa casi non dá pa a tortilla. Si que dá, home. Daqui a que Brais teña listo o salmón e máis o bacalao. Púxoseme un mosquito aquí no mel. Que ben ao mel. É que desde logo, é que cada cousa parvo. Porco teoso se chama. Mimá, que chea de nombres, Porco teoxo. Pois é non me mirar tamén, a ver se é o mismo que dixo eu. Cecebre pertenece a Cambre, vale. E aí hai un encoro onde hai landras. En castellano tamén se chama Tejón. Sí, gracias María Luisa, muchísimas gracias por ir a mirar. O domingo é o 24 e o seguinte domingo é o 31. Así que este ano non vai haber máis directos. Así que hasta o ano que ven non nos vemos. Bueno, sempre nos podemos ver, pero na horta ou así. Ou donde me cadra ás veces, porque ás veces eu sei que ás veces tardo moitísimo tempo en poñervos algo, non sei, vídeos ou así, pero eu que sei, é que non sempre ando co teléfono encima, e dá moita rabia, porque ás veces vejo cousas tan bonitas e digo, joder, se tu xera o teléfono, sabes, neste momento, pois, enseñaríalle isto a xente ou así, pero bueno. Nada, pois, se vos parece ben, vamos aínda
facer por aí algo ou tomar algo que hoxe é domingo e aínda está a ondiña na mar de guai, e vémonos en xaneiro. Pero unha cousa importante, si vedes que os Reyes Magos me deixan algo por aí, avisádeme que vou. E se non, pois nada, vémonos igualmente para o ano. Comida esa garganta coida, será coida, esa garganta xa coido, por iso estou tomando meliño. É un mel daqui da Bisbarra, dun produtor que temos aquí, as abelliñas comen aquí en un parque natural aquí ao ladiño, así que é unha mel, bueno, de excelente calidad, a mellor do mundo para min. De feito, cando non tes mala garganta non o notas, pero cando tes mala garganta e tomas este mel, o sea, si che doi a garganta e non é unha infección moi grave, isto é un antibiótico, é o mellor antibiótico natural, bueno, o allo tamén, combinados son geniales. Por certo, pódense macerar allos en mel, bueno, tiños moito que contar, pero este é un antibiótico, e ao ser tan natural, que non está nin trasegada nin nada, só está filtrada, si tes mala garganta e tomas a cucharada de mel, tela que deixar aquí, claro, non é vou tragar a mel e listo e ouro un vaso de agua, non, cando se toma mel porque che doi a garganta, hai unha maneira de tomala para que sea efectiva, porque non é tomala e deixala aquí en diante na lengua, así tampouco non fai nada, hai na que tragar, casi tragar, deixala aquí, que faga efecto, e tragar a mínima saliva posible, para que bote aí moito tempo, para que quede toda a garganta coberta durante todo o tempo posible. A mellor maneira para non salivar cando tomas a mel, o sea, trágala, a veces de ser capaces, probades, trágala sin tragar, non, trágala e deixala aí, e tumbarte de lado, non boca arriba, ao tumbarse de lado, salívase menos, porque senón tes a necesidade imperiosa, como é tan dulce, as papilas botanche tantas saliva e tes que tragar, entón tragas a mel, pero canto máis tempo este aí, mellor. Así que deitada de lado e ca garganta relajada e ca mel aí, todo o tempo que poidades. E non bebades agua, deixade que este aí a mel actuando. Esta é tan guai que cando a tomo e me doi a garganta, pica aquí, que é unha pasada, o sea que arde, pero pásame o dolor de garganta ao momento, pero ao momento. Cando eso, que non che deixa nin falar nin respirar, que parece que a respiración que che reseca, hai que tomar o mel, deixalo aí, túmbaste así de lado, e xa está, xa che pasa. Pa unhas horas, home, despois tens que volvela a tomar, pero... Bueno, sabes o que nos estamos aquí despedindo, que teñades todos unhas felices festas, e o Jano vos colleu das 7, con 20 galiñas, home, tendo 20 galiñas, te claro que colles das 7, dios mío, pero teralos que vender, non? Porque me parece moitísimos. Eu quero me unir ao brindis de Mari Santiago ou Santiago, non sei se pronuncia Santiago ou Santiago, pero quero me unir a ese brindis sin copa, mira ti, vai a directo máis cativo, fago, que estou ofrecendo un brindis sin ter con que brindar, porque eu xunche así, non preparei nada, bueno, pero eu uno máis ese brindis virtual imaginativo, teño aquí a este saludiña para todo o mundo, que pasedes unhas festas geniales, si son desde celebralo, e se non son desde celebralo, pois pasadeo tamén o mellor que queirades / podades, moito coidadiño cas uvas, verémonos estes días si vos fago algún vídeo, pero tamén hai de ir ainda á televisión antes de que acabe o ano, así que xa vos avisarei tamén o día que vai á tele. Teño pendiente subir o programa da última vez que me pideu algunha xente e aínda non o subín, pero bueno, agora xa que cando acabe aquí o directo xa me poño a facelo. Como todo este mundo, bueno, Olga, Sofía, Paula, Lola, felices festas a todas as persoas que estades sempre aí. Moitísimas gracias, teño vos que dar moitísimas gracias polo apoio que estou recibindo, sobre todo no meu canal, porque
digamos que é o que quero que sala adiante, gustaríame moito que lle fose ben, non? Xa veremos. Tamén teño o canal suscrito en unha especie de concurso que se chama Youtubeiras, que é como un apoio á xente que transmitimos en gallego e que facemos contido pa YouTube en gallego. Entón fan como un concurso e tal, e teño o canal aí inscrito, xa vos avisarei se hai novedades, si consigo ganar, que non o sei, porque hai moi bons canales en gallego, cada vez hai máis. Tamén os hai moi cativos, direivos que tamén os hai moi cativos. Pero, bueno, xa vos terei ao tanto e xa miraremos que compramos si nos toca algo. Así que, desde Buenos Aires entrou agora José Luís, saludos cordiales desde Buenos Aires. José Luís, xa nos estamos despedindo. Estamos dando un saludo de finalización, porque hasta o ano estábamos dicindo que xa non hai máis directos, porque o próximo domingo é Noite Boa, que o pasedes moi ben, e o seguinte é fin de ano, e eso, coidadiño cas uvas. Entón veríamonos en directo xa no ano novo, que non sei nin en que coincida a primeira semana, que creo que coincide tamén co Día de Reis. Pero bueno, o Día de Reis podemos estar aquí, porque total, eu portime mal e seguro que non me van a botar nada, así que non vou a celebrar os Reixes. Felices festas desde o Galiñeiro. Estás no Galiñeiro, Cris? Pois saludos a todas esas galiñas, ganos e demás. Moi boas festas. Ide pensando de verdade na idea seriamente de facer unha cena de empresa de Alma da Bella Chousa. Xa mirarei eu se fago as sudaderas e máis os niques lá, ou algo. E nada máis. Inés, Balbina, Sofía, moitísimas gracias por estar aí e por acompañarme, porque senón sentiríame aquí moi sola. E sobre todo eso, volvo a repetir, porque non me cansarei de repetir, que gracias a vos son capaz de manter o canal de YouTube, porque vexo que ten boa acollida, que a xente que tal. E non me cansarei tampouco de pedirvos que non vos cansedes de compartilo, de dicirlle á xente que o mire, de compartir os meus vídeos, así, porque iso vai-me axudar moitísimo a poder seguir mantendo, quero dicir, aberto, non? Non me gustaría nada ter que marchar, porque eu son moi lareteira e esta é unha boa maneira de laretar. Se comparteu con un montón de xente. Moitísimas gracias, Cris. Eu sei que moitas de vós son desas que conseguides que o canal cada día teña novos suscriptores e suscriptoras. Son des vós, porque o que mellor funciona de toda a vida é o boca a boca. Iso teño clarísimo. Pero, bueno, moitísimas gracias. María, Balbina, como o teu non hai ningún. Home, non, como o meu non, pero porque eu son nusca. Pero, a ver, hai moi boa xente tamén. Cativa tamén, pero moi boa tamén. Mar Marqués, buenas tardes, chegasme tarde porque xa nos estamos despedindo. Fagoche un resumen e xa marchamos de que é o último directo deste ano, que nos coincide Noite Boa e fin de ano, nos próximos domingos, así que hasta o ano seguinte non nos veríamos en un próximo directo. Estábamos falando tamén de facer unha cena de empresa, non sei en donde, facer unha cena de empresa para irmos a comer un día, así, a un salón de bodas ou algo así, facer así unha celebración. Facer unhas camisetas ou unhas sudaderas que puxera, non sei, ou así, Alma da Bella Chous ou algo para reconocernos, porque, claro, eu non conoce ninguén, conocemos polos nombres e nada máis. Nada máis. Era o que estábamos falando, que pasedes unhas felices festas, unha bonita Navidad e que todo vaia ben. Sobre todo, que todo vaia ben. Non teñades presa nunca, e de pouquiño a pouco, que o importante é chegar, é que po ano esteamos aquí, todas, as que estamos aquí agora polo menos. Así que, coidádevos, portádevos moi ben, e, como digo sempre, sede moi felices, porque a clave da salud é tamén a felicidade. Deica, biquiños para todo o mundo.
Nada, Mar Marqués, gracias por hacerme el resumen. Non lamentes, simplemente que claro, levamos 1 hora e media, eu a verdad que din, pero eu supoño que a xente aquí tamén, tamén terá cousas que facer. Biquiños, veña, hasta o ano que ven, portarse ben, comede unhas uvas pouquiño a pouco, que vos quero aquí a todas para o ano que ven como mínimo, Veña, deica, chao.